A Oficina de Servizos Sociais de Lalín comezou hoxe nas novas instalacións do Concello. Paz Pérez comentou que máis de 50 persoas foron atendidas con total normalidade. Puntualizou que quedan pequenos axustes que se irán solucionando nos primeiros días. O sábado 7 de maio ás 10 da noite o ministro de Xustiza Francisco Caamaño visitará a localidade de Bandeira para participar nun mitin xunto coa candidatura socialista silledense, que se o tempo permite celebrarase na Praza do Entroido da localidade. En caso de choiva trasladarase o acto do Auditorio Manuel do Pazo. O Partido Popular de Rodeiro, encabezado polo candidato á alcaldía Luís López, denuncia que o goberno bipartito local volverá a perder outra subvención de 53.000 euros, procedentes da Dirección Xeral de Administración Local e do Fondo de Compensación Ambiental, pola incapacidade do alcalde de non ter as contas do Concello día. O PP di que esta é a segunda axuda económica a que ten que renunciar o Concello polo mesmo problema, o que suma unha perda total de 140.000 euros. O alcalde de Lalín, Xosé Crespo, foi o encargado de inaugurar a sexta xornada de Dirección Estratéxica para PEMES, que nesta edición se suscriben baixo o título de Turismo en Galicia, Actualidade e Perspectivas. No acto inaugural celebrado na aula da UNED tamén tomaron parte a secretaria da UNED en Pontevedra, Ana Reboredo, e o director da aula da UNED de Lalín, Luís Fernández Ríos. O rexedor destacou a posibilidade do turismo na Galicia interior e explicou que o turismo rural ten que ser un complemento importante para a actividade económica da comarca e do interior de Galicia. A candidatura socialista de Silleda fixo público parte do seu operativo da campaña, que servirá para dar a coñecer a súa imaxe por todo o territorio. Son dúas furgonetas serigrafiadas coa fotografía da candidatura e a candidata, en a que se poden ler os seus eslogans da campaña para que Silleda gañe e o cambio posible. O candidato do Partido Popular de Lalín, Xosé Crespo Iglesias, acaba de presentar a campaña que se desenvolverá ata o vindeiro día 20. Celebrará máis de 65 actos electorais e empregará o lema Pensa en Lalín. Crespo salienta que é unha campaña en positivo e baseada na presentación de propostas e proxectos fronte á campaña en negativo do PSOE e do BNG, que di que só se adican a atacar o PP. O mitin central celebrarase o domingo 15 de maio no Lalín Arena. Mozos de Lalín realizan unha plantación experimental no entorno de Mouriscade co fin de evaluar o impacto do cambio climático. Este viveiro experimental, pioneiro en Galicia, ten unha superficie de 2.000 metros cadrados, no que foron plantados especies autóctonas de Galicia e dos ecosistemas fronteirizos, co que tenta medir o impacto do cambio climático e adiantarse ás súas consecuencias sobre os ecosistemas galegos. O Salón Teatro do Auditorio Municipal de Lalín acollerá o vindeiro 3 de xuño unha actuación do grupo Star 3, integrado polos coñecidos actores de televisión Isi, Isa Risco e David Perdomo. Star 3 é un espectáculo de monólogos co que os tres humoristas de moda en Galicia pretenden facer rir ao público asistente durante as máis de 2 horas que dura este espectáculo.